A zona da Praia da Marosa, en Burela, volverá a ser o escenario dunha cita para os amantes da música alternativa, o Festival Osa do Mar. Celebrarase a primeira fin de semana de setembro cun cartel de máis de 20 bandas de Galicia e de outros puntos de España. Destacar tamén de dentro destas actuacións, tanto Exani como Sofá Ambulante, pois son os gañadores do primeiro concurso de bandas para bandas emerxentes sin contrato con sello discográfico, que houve este ano na Romería Monte Castelo. O programa completo está disponible na web da asociación organizadora Fanto Fantini, que con esta iniciativa pretende dinamizar a vida cultural da Mariña e modernizar a súa imaxe. Creemos firmemente que a Mariña de Lugo, Burela e a provincia de Lugo, pois hai espacio para este tipo de eventos, se queremos decir un pouco diferentes ou máis alternativos do que se suele facer. Creemos firmemente no potencial que ten a Mariña e ten Lugo, entón, pois apostamos, dixemos, por que non vamos facer un evento destas características aquí. Os organizadores que presentaron o festival na Deputación confían en que nesta segunda edición se chegue aos 5.000 asistentes, o dobre que o ano pasado. E para que todo sexa un éxito, contarán co apoio do organismo provincial e tamén da Fundación TIC, que contribuirá a súa difusión. Servíndolle de plataforma para moitos grupos galegos e tamén españóis, e ademais servindo para a vila e para todo o que é a comarca da Mariña, pois como promoción turística e como promoción económica da zona. Aínda que a música e o prato forte, haberá moitas outras actividades. Na zona da Marosa vai haber un skate park, vai haber actividades relacionadas con skate, con patins, longboard, roller, e tamén vai estar a empresa Mare Masma, que bueno, ofrece a posibilidade dos asistentes de realizar actividades relacionadas co surf, co paddle surf. Tamén teñen un servicio de alquiler de bicicletas para a xente que queira desplazarse a Burela. O prezo das entradas será de 12,8 € en venta anticipada e de 15 e 10 a partir do 30 de agosto.